especial para nós e moitas gracias por acompañarnos hoxe. Eu son a de la María Villoro Izquiano, afillada de Víctor Ilori, e curmá de Luis e Sergio. A maiores deles, son moitos os vínculos que me relacionan con vos. Nesta, a miña primeira intervención oficial como vicepresidenta e portavoz da Fundación Sergio Villar, quixera pedir un chisco de comprensión e paciencia comigo, posto que estaremos de acordo en que os nervios e a emoción son especiais factores de dificultade hoxe. A continuación, comentarei con vos diferentes ideas sobre a importancia deste evento e, en concreto, do nacemento da Fundación. Faremos un percorrido para tratar de explicar cal é o motor que nos move, o proceso de xestación da iniciativa e a misión, a visión e os valores que dan estrutura á Fundación Sergio Villar. Tras isto, compartiremos as nosas principais líneas de intervención, acordes con o noso obxectivo e algún dos proxectos nos que estamos traballando para dar corpo ás nosas ilusións. Hai cousa dun ano, aló por marzo de 2024, xorde en petit comité o xerme dunha idea. Pouco a pouco saen conversas e avanza polos distintos grupos que nos rodean e que nos acompañan hoxe. O 19 de marzo do mesmo ano, a decisión estaba tomada. Ia nacer unha fundación con nome de Sergio. A razón dela é o potencial que nela habitaba, unha pequena semente de transformación da nosa realidade que non tivo tempo de florecer. As máis afortunadas de nós puidemos coñecer esa pequena rosa, como a do Principiño, e vimos nesta fundación a oportunidade de regar e cuidala, como xesto de amor a Sergio. Pero por isto mesmo queremos destacar que, rematado este evento, a intención da Fundación non será de facerlle unha homenaxe, senón a de dar corpo á súa vocación e voz ás súas palabras. Nos aquí imos ser, únicamente, a velariñas xirando en torno á luz, guiadas por unha estela que nos compromete a darlle forma de legado a unha realidade sen él. De Sergio é complicado falar, pero hoxe sí, síntome na obriga de facelo. Ademais da propia emoción que me ven co seu recordo das súas e as nosas vivencias, e a imensa diversidade de aspectos que podería destacar da súa persoa, a verdade é que nos resulta imposible reducir os meus sentimentos a palabras neste discurso. Só podo dicir que para min el foi curmán, irmán e mellor amigo, e que a súa perda resultou maior a soma de todo isto. Con el, foise tamén a infancia a que tan vencellada esta miña personalidade. A razón de que eu hoxe estudo educación e de que centro o meu proxecto vital na infancia é por amor a aquela infancia, polo meu desexo de que toda a cativada da miña contorna poida vivila de xeito tan feliz como eu a vivín. E aquí a presencia de Sergio é fundamental. Quixera que houbera xeito de explicarvos a nosa unión, mais só que nos coñece en dupla puido comprendelo. O discurso da alma xemela do amor romántico entendémolo con noso vínculo familiar, ascendendo por encima dos clixés e dos prexuizos. Por esta razón, o meu papel como vicepresidente é especialmente importante para mí, pois vexo a oportunidade de poder, de alguna maneira, representarlo, de sentirme máis próxima a él no meu crecemento como persoa, e de seguir crecendo a seu carón nun papel máis central. Evidentemente, teria preferido medrar como persoa con él ao meu lado, mas resulta esperanzadora a proposta da Fundación para poder seguir pronunciando o seu nome e lembrando a súa aportación ás nosas vidas. Como dicía antes, desde aquel día de marzo en que tomamos a decisión de ir adiante coa creación da Fundación, puxémonos a traballar para facer disto unha empresa á altura dos ideais que proxectaba Sergio como persoa. Non nos valía con facer as cousas de calquera xeito, tiñamos que facelas ben, pero o noso hándicap era a inexperiencia e o descoñecemento do mundo onde estábamos a incursionar. Así, comezamos a contactar con persoas que nos puderan asesorar no camiño, das que puderamos recoller consellos, observar e aprender como se manexa o traballo diario no terceiro sector, no que se topa a nosa Fundación. Como dicía aquí, que daquela nin sabíamos que cando se fala do terceiro sector estamos a referirnos a un terreo que se define polo que non é. Aquel que non pertence ao primeiro sector, ao Estado, nin ao segundo sector, ao mercado, senón que é un híbrido que bota raíz no tecido social. Esta característica esencial das organizacións
ainda que traballamos en ánimo de lucro, ofertando bens de utilidade pública, o noso proxecto mantén unha autonomía e un réxime asociativo de carácter privado. Nunha sociedade cada vez máis complexa, o tecido asociativo é imprescindible para atender pontes e achegarnos as necesidades e problemáticas ás que os outros sectores non acaban de dar resposta, e non é, seguramente, por falta de interese ou de criterio, senón pola velocidade con que se moven as sociedades na época que nos toca vivir. Nos, desde o principio, tivemos a sorte de ser acollidos con moito cariño e de poder contar coa axuda inestimable de persoas que, máis alá das obrigas do seu desempeño profesional, amosaron a empatía que nos chegou a conmover en moitos momentos e, sobre todo, que nos fixo reconsiderar a nosa visión sobre a humanidade en xeral, en sintonía co que expresaba Sergio. No pensamento de Sergio, a bondade era sempre un feito radical. Polo contrario, a ausencia de bondade adoitaba ser un feito casual e irreflexivo, aínda que cargado de tanto ruido que ás veces chegaba a confundir. No proceso de aprendizaxe destes nosos primeiros pasos, fomos facendo unha especie de mapeo das necesidades que íamos vendo. Investigamos tamén sobre que actividades realizaban outras organizacións, para non duplicar esforzos á hora de deseñar programas, e debatemos moito. Reparamos no valor da asistencia social, é dicir, na importancia de acudir en axuda das necesidades máis básicas, pero, sobre todo, centramos a nosa enerxía no eido da intervención social, é dicir, na posibilidade de contribuir a mudar as estruturas que explican a grande parte dos problemas que máis nos preocupan. Resumindo un pouco, durante o proceso de constitución comezamos a aprender ao tempo que tratábamos de definir a nosa estrategia de cara a poder ser útiles e eficaces no traballo. Esa sería ser a nosa tema, aprender e ser útiles e eficaces, porque en cuestión de bondade podemos asegurarlles que non nos van faltar as forzas. Así, a consecuencia da diagnose que fomos facendo, puxemos a nosa atención nunha realidade bastante evidente, a progresiva destrucción dos lazos sociais entre a veciñanza. Por iso, fixamos un rumbo que debe pasar, inevitablemente, polo desenvolvemento comunitario, por axudar a recuperar as relacións persoais nun sentido positivo. A primeira reflexión a que chegamos en conxunto foi que, por máis que muden os tempos, o ser humano segue a ser ecodependente e interdependente, e a busca de autonomía persoal ben entendida co que queremos contribuir non se pode desentender desta realidade. Todo isto redunda, novamente, na mirada que tiña Sergio do mundo. Non podemos dar as costas á relación co planeta que habitamos, nin podemos, na mesma medida, renunciar aos cuidados e afectos que nos conforman como persoas. Visión e valores, e que están reflectidos dun xeito amplo e un pouco abstracto nos nosos estatutos como organización, por certo, declarada xa de interese pola Consellería de Política Social de Igualdade. Para facer un resumo máis conciso, vou enunciar cales son, do mesmo xeito que veñen expresados nos nosos documentos públicos. A misión nosa está enfocada a asistencia e intervención en situacións de risco ou vulnerabilidade social sen perder de vista en ningún momento o foco que decidimos poñer na infancia e na adolescencia. Isto debe-se ao valor que vemos destes grupos na construción de base da sociedade do mañá. Así, procuraremos que todas as persoas teñan acceso a recursos socialmente valorados para unha vida digna. Defendemos activamente a igualdade efectiva de dereitos, deberes e oportunidades de todas as persoas, con independencia da súa orixe, xénero, cultura, identidade ou sexualidade. A nosa visión pon o foco no traballo coa infancia, mocidade e as súas familias, propoñendo a provisión das ferramentas necesarias para facer as persoas autónomas e responsables da súa vida e contorno. A través de proxectos de asistencia, formación e emprego, pretendemos contribuir ao desenvolvemento comunitario en colaboración con outras organizacións e colectivos, co fin de fomentar a cohesión social, a igualdade de oportunidades e a mellora da calidade de vida. Somos unha organización comprometida coa xustiza social e o respeto polo medio ambiente. Por iso, entre os nosos obxectivos está o de converterse nun referente de ámbito no ámbito da divulgación e da educación para o desenvolvemento de ciudadanos social e ambientalmente responsables.
En base a todo isto, a nosa visión, guiada pola nosa visión, réxese polos nosos valores, o cales supoñen a base da nosa actuación e o estilo de entender a nosa actividade social. Estes valores requieren un forte compromiso, inherente ao respecto e á confianza nas persoas, a cooperación coas entidades coas que sumemos as nosas forzas e a autonomía. As nosas líneas de actuación, como é de esperar, van especificamente encaminhadas a aqueles valores que destacamos no seo da nosa fundación. Unha delas está no recoñecemento do deporte como potencial ferramenta de desenvolvemento persoal e tamén de educación. Confiamos nesta actividade humana ao reencontro da sociedade cos seus valores máis positivos. A seguinte está relacionada coa creación de espazos asociativos para a unión e fortalecemento dos vínculos que nos unen as persoas. Así, promoveremos a cultura cívica e participativa como bandeira do noso proxecto. En relación á asistencia, poremos en marcha un sistema de becas que preste apoio económico ou material á formación formal, mediante matrículas, tutorías, necesidades materiais médicas ou básicas, así como calquera tipo de axuda relacionada coa misión da Fundación. No ámbito da intervención social, están as nosas liñas definidas a elaboración de programas ou proxectos socioculturais relacionados coa educación para a cidadanía. Sobre esta cuestión, deixarei a palabra máis adiante a unha das nosas colaboradoras. Por último, resulta importante volver as nosas palabras sobre o noso planeta e a nosa ineludible relación con el. Por isto mesmo, centramos as nosas forzas nesta liña de intervención para a elaboración de propostas que promocionen a sensibilización ambiental e a ecodependencia das persoas co medio que habitamos. Dito todo o anterior, en calquera caso, somos conscientes de que a posibilidade de chegar a ser útiles e manter a nosa actividade no tempo pasa pola sustentabilidade económica do proxecto. Aquí, quixera agradecer o interés amosado por moitas das persoas que están presentes e outras tantas que hoxe non puderon acompañarnos para axudarnos neste sentido. As liñas de financiamento para unha organización do noso sector pasan sen dúbida pola colaboración privada, traballo que iremos implementando nos vindeiros meses a través dunha tenda solidaria e a posibilidade de incorporar socias colaboradoras. Pero o labor máis importante para poder poñer en marcha os nosos programas ten que ver co apoio popular e a avaliación dos resultados do traballo feito. Isto dependerá a nosa capacidade para a captación de recursos públicos a través de subvencións puntuais e de convenios coas administracións públicas. Con elas é que temos que traballar man a man en beneficio da cidadanía. Confiamos estar á altura da responsabilidade que depositen en nós. Do mesmo xeito, tamén estaremos sempre abertos á colaboración con aquelas outras entidades do sector privado que deleguen en nós unha parte da súa responsabilidade social corporativa mediante convenios e acordos. Para despedir a miña intervención, quixera recitar un poema do poeta alemán Bertolt Brecht, que incide na visión humanista que lle queremos imprimir á nosa organización, e que non é outra que a propia mirada de ser. Refugio nocturno, o título da poesía, fala da necesidade de contribuir dende o tecido social, dende cada unha de nós, a construción dun mundo mellor. Coa mirada posta no urxente, pero sobre todo, coa mirada posta no necesario, nas causas últimas dos problemas. Moitas grazas pola súa atención. Agardamos coincidir con vostedes en vindeiras ocasións e seguir a